Boas, míster, que tal como estamos? Antes de nada, moitas felicidades por un resultado nun campo moi complicado e no que se veía que era moi difícil xogar o fútbol. Resolveuse no último minuto. Como viches ti o encontro? Boas tardes, ben, si, era unha xornada moi complexa porque, bueno, o temporal, moitos partidos suspendidos, moito vento, chuvia, bueno, era unha xornada complicada que sacamos adiante nun campo, bueno, difícil. O Ourense perdeu ali, o Arosa costoulle ganar, bueno, estamos moi contentos, a verdade, ca victoria. Xa deixando un pouco o partido de lado, quero que me fales ti como vos sentides tras volver ao liderato. Ben, a ver, a realidade é que non lle damos moita importancia. Cando éramos líderes fai 4 xornadas, a xente nos preguntaba, dicíamos que hasta falta 12 xornadas ou así, o que queremos é facer moitos puntos, os máximos puntos posibles, e unha vez que cheguemos a esas xornadas, cando falten 2-3 meses para acabar, pois aí sacaremos a calculadora e miraremos. Pasamos unha época que perdemos o liderato, aínda que estábamos aí moi cerca, bueno, seguíamos dicindo o mismo, e agora é todo igual. Ainda que vayamos líderes, non hai moita diferencia entre nós, o Arousa ou o Villalbés, que están cuartos, están a 1 ou 2 puntos. Non deixa de ser anecdótico, pero importante que seguimos aí. Importante que pasamos un baixón por ter moitas baixas, bueno, momentos complicados, que eu creo que podemos salir moi reforzados e podemos salir moi ben desto. Bueno, estamos moi contentos, a realidade. Dato a destacar do encontro desta fin de semana, obviamente a parte dos resultados e dos 3 puntos, é o debut de Marcos, un dos juveniles, un dos canteiráns. Pois nun momento o sacas non tan fácil, a verdade, entrar con un 0-0 xogándote todo nunca é nada fácil. Como viches ti o desenvolvemento de Marcos neses últimos minutos? Moi ben, a ver, Marcos é un máis desta plantilla, esa é a realidade, é un máis porque leva entrenando con nós todos os días, estivo en pretemporada con nós, bueno, leva todo o ano, é un xogador que, aínda que é juvenil de segundo ano, ten gol, necesitamos, estaba o partido un pouco encerrado, moitos centros laterales, el ten gol, el chega á área, é rematador, aínda que pequeniño, ten esa cualidade importante, e confiamos nel. Eso está claro. Bueno, gustounos moito que xogou el, Hugo xogou casi 90 minutos, Sergio Prieto, co que foi titular, bueno, xogadores da Estrada, a min que son da Estrada, gústame moito, estou moi contento. Xa falaremos un pouquiño máis do encontro a medida que pase a semana, pero vense un partido moi bonito, son o run no pueblo de unha final, entre comillas, porque obviamente ainda falta moito, pero vai ser un encontro moi bonito, porque ao final é primeiro contra segundo, o campo vai estar cheo, así que quero que me comentes agora, a principio xa de semana, como ves ti este encontro? Un partido para disfrutar, para pasalo ben, para os xogadores se divirtan no campo, a realidade, é o que lles acabo de dicir, que hai que disfrutar, hai que pasalo ben, estes partidos son bonitos de xogar, vai a vir xente, bueno, sin problema ningún, prepararemos o partido, que gane o mellor. Grazas. A vos.